Falar de Leopoldo Nóvoa é falar dunha das referencias máis importantes da arte abstracta, un dos artistas galegos con máis trayectoria internacional do século XX. Dende hoxe a súa obra está exposta no Museo de Pontevedra. Esta exposición nace a raíz do centenario do nacemento do pintor pontevedrés e a través de 50 pezas faise un percorrido pola súa trayectoria vital e artística, dende as súas primeiras obras en Uruguai e Argentina ata a súa estadía en París e a Armenteira. Toda a trayectoria vital de Leopoldo está enmarcada pola viaxe, polo emigrante que vai e ven. Isto é máis unha cosa que el ten comentada en moitas entrevistas, en moitas declaracións. El consideraba a sí mismo un emigrante no sentido de máis sempre da viaxe e de volver a empezar en esas distintas etapas. Esta exposición inclúe tamén unha peza audiovisual elaborada por Surso Lobato. Nela apórtanse testemunhas de diferentes profesionais que permiten coñecer máis en profundidade ao artista pontevedrés. A exposición verase complementada coa celebración de diferentes actividades que pretenden dar a coñecer a relevancia do artista. Mesas redondas, visitas guiadas e obradoiros axudarán a divulgar a obra de Nóvoa e a suliñar o carácter de referente do artista. Iremos avanzando na programación conforme vayan avanzándose nestes eventos. A mostra de Leopoldo Nóvoa complementarase coa edición dun catálogo. A exposición estará aberta ao público no 6º edificio do Museo de Pontevedra ata o 26 de abril.